organization in America called Research America. And it's a lobbying organization in a way. It's funded by private funds to try to lobby for more support for research. Estaba dicindo que en Estados Unidos hai organizaciones como por exemplo Research America, que funcionan como lobbies, es como un lobby que está pagado por fondos privados para promover la importancia de la ciencia en la sociedad, y que eso a lo mejor no está tan desarrollado en España, por lo que él sabe, no hay filántropos que estén poniendo una cantidad de dinero equivalente en la promoción de la ciencia, y eso también es en parte una responsabilidad que los científicos deben tomar individualmente, deben participar en la sociedad y deben trasladar a la sociedad la importancia que la investigación básica y traslacional tiene. Quen fala é Torsten Wiesel, un home de 92 anos que é unha lenda no campo da neurociencia. En 1981 gañou o Premio Nobel de Fisioloxía polos seus achados sobre o procesado de información no sistema visual. Wiesel estivo esta semana na Coruña, invitado pola Fundación Corvi e acompañado polo seu discípulo Charles Gilbert, o director do Laboratorio de Neurobioloxía da Universidade de Rockefeller. Na rolda de prensa que tivo lugar na Domus, Wiesel comentou con modestia que os seus descubrimentos apenas tiñan aplicacións clínicas, cousa que foi radicalmente desmentida por Gilbert. He discovered with his colleague David Hubel. Él con su colega David Hubel describieron por primera vez una cosa que se llama el periodo crítico durante el desarrollo cerebral, que quiere decir que a partir de una cierta edad postnatal muy temprana, las conexiones cerebrales permanecen fijas, son menos plásticas, cambian menos. Y entonces una de las consecuencias que eso tuvo inmediatas para la práctica clínica fue que cambió por completo el protocolo para tratar a niños que nacían con cataratas congénitas. It's now known that those cataracts, which can be corrected Y antes se esperaba que fueran más mayores para poder tratarlos, pero su trabajo demostró que si queríamos revertir los efectos de eso, que el cerebro se desarrollara de forma natural, habría que tratarlos antes de que se llegara a ese periodo crítico, y se tratan con una operación quirúrgica muy sencilla. Entonces, ese trabajo tan básico, ellos no tenían ningún interés en descubrir nada con esa relevancia clínica, estaban simplemente movidos por la curiosidad de saber cómo funcionaba el cerebro en ese aspecto. Charles Gilbert contou cales son algúns dos seus intereses de investigación. A traducción no momento é do neurocientífico Luis Martínez do Instituto de Neurociencias de Alacante e un dos fundadores e patróns da Fundación Corvi. Another example, distintos tipos de conexiones que hay en el cerebro. Hay algunas conexiones que llevan información desde la periferia, desde los órganos sentidos, hacia los órganos más elevados de procesamiento, y hay otras que hacen el sentido inverso y contribuyen a la percepción. Estas se llaman conexiones de arriba a abajo y hay mucha gente que está viendo que fallos en este tipo de conexiones de arriba a abajo pueden dar lugar a enfermedades del comportamiento como por ejemplo el autismo o la esquizofrenia. Autism may be a perceptual disorder as much as a social disorder, and Empiezan a pensar que el autismo, por ejemplo, puede ser una enfermedad de percepción más allá de que sea una enfermedad social. Y comprender entonces estas conexiones será fundamental para poder desarrollar nuevos tratamientos contra este tipo de enfermedades o de condiciones. Y además que ha avanzado tanto la técnica y ciertas ramas de la ciencia que ahora es posible investigar estas conexiones desde el punto de vista de los genes que las generan. Se sabe que muchas de estas enfermedades del comportamiento tienen una base genética y lo que están intentando hacer es encontrar el link entre un gen y las mutaciones de ese gen y el fenotipo final, cómo se forman esas conexiones y cuál es la enfermedad del comportamiento que genera. Aproveitando a visita do Nobel Torsten Wiesel e Charles Gilbert á Fundación Corvi, argallou un encontro cun pequeno grupo de investigadores novos galegos. Un deles foi Roberto Gis, investigador Ramón y Cajal no Instituto de Investigación Biomédica de Vigo. Pois a verdade é unha xente moi cercana. Estuvemos con el despois da roda de prensa, estuvemos nunha zona aí, nunha sala con uns cafés, algo así, uns croissants, no? Algo de picar, mentras estábamos falando, moi ben, estuvo de pé con nós, tanto Gilbert como Torsten, falando, éramos un grupo de científicos a nivel galego, Estamos aí con el interaccionando e hubo xente que lle falou de certos proxectos que fan, e Thorsten contounos, preguntámoslles, pois imagínate, unha persona con 90 e pico anos, premio Nobel, e coa largo recorrido, o sea, el nos falou dos anos 50, dos anos 40, dos anos 60, el ganou o premio Nobel no 81, tú imagínate o que sabe ese señor, non? Na comunidade científica hai consenso no papel de pioneiro de Torsten Wiesel e mailo seu compañeiro de galardón Nobel, David Hubel. Nolo conta Casto Rivadulla, do grupo Neurocon da Universidade da Coruña. David Hubel e Torsten Wiesel, que foron os que compartiron o premio Nobel, o que fixeron foi explicar como estaba organizada a corteza visual. E, ademais, en aquel momento a corteza visual era casi a primeira corteza que se explicaba como estaba organizada. E descubriron que as células da corteza cerebral respondían de forma selectiva á orientación dos estímulos, é dicir, cada célula respondía a unha orientación do estímulo no espacio. E a partir de eso describiron toda a organización funcional da corteza cerebral e fixeron cousas como, por exemplo, descubrir a importancia da plasticidade, falar de períodos críticos, é dicir, que o cerebro pasa por etapas nas que é moito máis plástico. Foron os primeiros que dixeron que os rapaces que teñen o ollo vago, pois que había que taparlle o ollo que ve ben para compensar o antes posible, porque xusto en ese período inicial da vida é cando se desenvolven as conexións e hai unha competencia entre os dous ollos por chegar á corteza cerebral, e se se pasa ese período pois xa non hai posibilidade de recuperar. Bueno, todos eses traballos viñeron a partir de que eles foron quen de ver que as células da corteza visual respondían a uns estímulos determinados. Ten en conta que antes de que estes dous señores fixeran os seus primeiros traballos, había un artigo que decía que as células da corteza visual non responden á luz. Titulábase así, ademais. E era porque non había forma de estimulalas, non se sabía que tipo de estímulos se había que utilizar, entón non se podían estudiar directamente. Eles descubriron que había que usar barras que se moveran e con unha orientación determinada, e a partir de aí pudo estudiar pois, prácticamente toda a corteza cerebral. Cando lle preguntamos a Charles Gilbert, director do Laboratorio de Neurobioloxía da Universidade Rockefeller, cal é a cuestión científica máis relevante que están intentando contestar, isto foi o que nos dixo. One of the very interesting questions I think that we are getting some insight now into is how the regions of the brain interact with one another. Unha das cuestións máis interesantes que estamos actualmente comprendendo mellor é como as diferentes rexións do cerebro interaccionan entre sí. Isto é moi importante para entender como o cerebro procesa a información. Tradicionalmente considérase que as distintas partes do cerebro realizan diferentes funcións, o cal é esencialmente certo. Pero agora sabemos que para que cada parte individual funcione correctamente necesita inputs do resto das rexións do cerebro. So each neuron in the brain receives 10,000. Cada neurona recibe 10.000 entradas das neuronas veciñas. Temos atopado evidencias de que cada neurona selecciona subconxuntos de entradas dependendo da función que estea a desenvolver en cada intre. O cerebro é unha estructura moi dinámica que é quen de derivar información de xeito distinto segundo as diferentes funcións. Así, temos que reflexionar como se poden distribuir as funcións. Temos que elaborar modelos computacionais e técnicas experimentais que nos permitan observar estas funcións distribuídas. E ao final, estas funcións serán relevantes para intentar explicar o que ocorre nas desordes do comportamento. And ultimately, this distributed function is going to be relevant to how behavioral disorders can be explained. E todo isto foi o que puidemos aprender na presentación na Coruña da serie de charlas chamadas Corby Torsten Wiesel Lectures, que nesta primeira edición hanse centrar no papel da ciencia na sociedade.